Boa tarde, moitas grazas ao Museo de Pontevedra por acollernos, moitas grazas a Anabel Bollón por organizar estas xornadas e por convidarnos aquí. Tamén as persoas que nos estáis escoitando tanto aquí como a través do streaming, sexa en Bos Aires, en Nova York ou en Chantada. Entón, esta mesa redonda é sobre os nomes dos personaxes. As persoas que escriben, ás veces, pois dáse o nome de creadoras e creadores como equivalente a escritoras. E é porque tiramos cousas da nada ou da historia. E xa na Biblia, no primeiro texto da Biblia, no Xénesis, se lembrades, dice que Deus separou a luz das tebras e deu a luz o nome de día e as tebras o de noite, e así, pois, foi nomeado. Hai un poema de Gabriel Aresti que di eu son o meu nome, entre outras cousas. E para falar disto, pois temos aquí dúas escritoras, un escritor que vou presentar moi brevemente porque creo que son realmente persoas tan coñecidas pois que non necesitan que eu vos conte todos os seus méritos. A miña dereita está Berta Dávila, que será a primeira en falar, e é moi nova, pero xa ten unha carreira literaria importante e o seu último libro foi Premio Xerais, Os seres queridos, que xa está traducido, tamén ten outros traducidos, incluso, por exemplo, ten o derradeiro libro de Emma Olsen, que está en banda deseñada, en novela gráfica, e, ademais, é editora. Quero dicir cousa que neste momento comparte con Marcos Calveiro. Non están aquí como editores, mas vou non dicir porque a editorial de Berta, Carlos Meixide, pois ten un nome que ten que ver co que imos falar na mesa de hoxe, que é Rodolfo e Priscila. Eu, a verdade, que, inda que coñezo bastante a Berta, incluso houve un momento en que lle dei clase, pois a verdade é que nunca lle preguntei por que se chama así a editorial, pero outros dous personaxes a engadir. En segundo lugar, falará Marcos Calveiro, e Marcos tamén ten unha longa trayectoria de premios e, ademais de éxito, igual que Berta, coas lectoras e lectores, e un dos últimos premios que tivo, mellor me confundo, é o do Sardiñeiro dos ingleses, que foi premio García Barros de novela, e anteriormente pois ten tanto en novela desa que se chama para persoas adultas como en infantil e juvenil. Teño que decir que as tres persoas que están aquí comparten comigo tamén, pero comparten os tres unha consideración da literatura dedicada ás crianzas e á literatura dedicada á xente nova que a coloca ao mesmo nivel, cando é boa, cando é de calidade, como a que escriben eles, en que non hai unha distinción de calidade. Incluso eu teño escoitado a Marcos dicir que algunhas das cousas máis novidosas que se facían incluso internacionalmente, pois facíanse precisamente na literatura juvenil. E aí, pois, el ten éxitos e libros fascinantes como
os centauros do norte, por exemplo, por poñer un que a mí me gusta moito, o pintor do sombreiro de Malvas. E Fina Casal de Rei, pois xoga na casa, porque é de Pontevedra, e entón tamén, pois, pouco podemos dicir de presentación. Pode dicir que é académica, pero a min é que iso é unha cosa que me parece que é unha condición e eu non adoito dicilo de mí mesma, entón non sei se a ela lle gusta que o diga, pero sobre todo é unha grande escritora que tivo recoñecida co Premio Nacional de Literatura Infantil e, ademais, autora de múltiples rexistros, porque tanto o seu último libro, Lingua Guapa, pois ten que ver coas cancións populares e coa formación orixe do galego. Ten outra cousa que hai en moitos dos seus libros, e non sei se falará disto, pero en moitos dos seus libros o personaxe é un animal, é un can, é un gato, é unha cadela, entón non sei se entre o que vai falar dos personaxes pois estará por que máquina se chama máquina ou algo así, e sobre todo pois ten unha grande recepción por parte de lectoras e lectores. Entón, pois, eu, sen máis, pasolle a palabra a Berta Dávila, porque, en primeiro lugar, pois, cada un dos tres fará unha reflexión sobre o tema da mesa redonda, que é os nomes dos personaxes. Boa tarde. Moitas grazas a Marilar por esta presentación, moitas grazas á Academia por convidarme a falar disto. Vou ler unha pequena reflexión que escribín ao respecto, ainda que a verdade é que, cando me convidaron a participar, o primeiro que pensei foi que levo toda a miña vida tratando de eludir a onomástica nos meus libros, non? Non souben exactamente por qué ata hai pouco, pero decidín centrarme nas decisións que si fun tomando e facer unha lista de cuestións que me parecen curiosas ou relevantes. Titulei Escoller nomes propios, porque non vimos aquí a ser orixinais, e di así. A finais do 2020, o novelista Iván García Campos convidoume a escribir coa estrutura dun decálogo algunhas ideas sobre o que é a forma novela para a sección que coordina dentro das actividades da Fundación Euseino, onde outras e outros novelistas antes e despois que a min foron dando conta do seu xeito particular de pensar a novela dende a novela. Aquel decálogo tituleino O nome da illa, e concluía que na novela, a diferenza do que ocorre na vida corrente, é posible acoutar o territorio, pechar unha porta e determinar que todo o que hai detrás dela é un universo completo, e que por iso a novela é unha illa. O poder fundamental de quen escribe, dicía tamén alí, é nomear esa illa e establecer onde remata a liña de costa e comeza o mar. Cando me propuxeron participar nesta xornada dedicada á onomástica literaria, lembrei de seguido aquela colección de apuntamentos sobre a novela. Pareceume que a cuestión de como nomeamos as cousas debía ter algunha importancia para min se o título que lle dei ao decálogo enteiro remitía precisamente a isto, e que de calquera xeito a escrita literaria ten moito que ver coa tarefa de tomar decisións sobre case todo, e coa obriga de prever as súas consecuencias no artefacto, cunha vontade de converterse nunha especie de deus pequeno para esa illa limitada e para quen vive dentro dela. Non adoita pasarme, confeso, que os personaxes que escribo cobren vida propia para contradicirme, e sempre me sinto déspota sobre eles, porque son incapaz de escribir nada antes de ter ben tomado o ton e a temperatura coa que aparecen nunha novela. Se non imaginei cada un dos seus xestos, non consigo adiviñar cales son os asuntos que lles preocupan, e preséntanseme como seres deshidratados que camiñan cara a ningunha parte. Cando os personaxes teñen nome nas novelas, preciso saber como se chaman o antes posible, e moi poucas veces, e sempre por algún motivo de peso, cambio de opinión. Isto ten moito que ver coa intersección das dúas palabras que usei antes, imaxinar e adiviñar.
Cando escribo, pareceme estar sempre na procura de cales son as palabras coas que debe contarse unha historia que xa está escrita nalgún sitio, e cal é o nome que de algunha maneira lle corresponde a cada quen, é dicir, tratando de adiviñar o que xa existe no espazo da imaginación co desexo de tomar as decisións correctas para que os meus personaxes non teñan a feitura da sombra ou do cartón. E por iso creo que me interesan en especial os pactos de ficción ambiguos, o xogo da autorrepresentación, como un modo de cruzar a ponte do que pasaría se, que é a pregunta que está detrás da pulsión de narrar, fiando a impostura da fábula co discurso natural. A primeira novela que construín con conciencia de estar dándolle forma a algún tipo de artefacto titulábase O derradeiro libro de Emma Olsen e estaba ambientada no medio oeste americano, en Dakota do Sur. Presentábase como unha falsa traducción ao galego do relato memorialístico dunha escritora ficticia que quere contar algunhas escenas significativas da súa infancia e mocidade na súa vila natal, Faith, xusto no momento en que lle queda pouco tempo de vida. Eu sabía que quería situar a novela nos Estados Unidos e tiña algunhas ideas imprecisas sobre os territorios posibles onde acontecía todo, pero escollín o lugar definitivo que ten unha referencia real únicamente polo significado do topónimo Faith. Falo aquí do topónimo porque é o único lugar importante que se menciona polo seu nome nun libro meu. E penso que é así porque adquire no libro certo corpo de personaxe. Era relevante como lle chamaba, era relevante chamalo porque de algunha maneira era tamén alguén. Compuxera nese sentido un pequeno listado onde figuraban outras localizacións que tamén se chamaban Faith, porque o topónimo Faith é abondo frecuente nos Estados Unidos e en todo o mundo, ou que se axeitaban á vontade de localizar as accións nun lugar cuxo nome remitise ás ideas do libro. Non lembro exactamente o resto de posibilidades e pareceme difícil nesta altura asumir calquera alternativa, porque o nome do lugar condicionou ata certo punto que un dos temas da novela sexa a relación que os personaxes teñen coa esperanza. Cando escribí o derradeiro libro de Emma Olsen, escollín Emma e Clarisa para as miñas protagonistas porque eran dous nomes habituais, aínda que non os máis habituais, no lugar e na década en que elas dúas naceran, tal e como eu quería. Calquera reminiscencia literaria, no caso de Emma, podía ubicarse na encrucillada entre a literatura e o ordinario, porque, aínda que apuntase ás outras Emmas da literatura, apuntaba ao tempo os millóns de Emmas que non teñen nada que ver coa literatura. O que é frecuente, aínda que non o máis frecuente, si ten moito que ver coa procura do extraordinario dentro do común que hai en case todo o que escribo. Que os nomes dos meus personaxes non sexan singulares, que non estorben na lectura despregando un abano de connotacións curiosas ou raras, é unha elección que está en toda a miña narrativa para adultos, coa intención de evitar no posible, creo, que as árbores non nos deixen ver o bosque. Outro aspecto importante á hora de escoller os nomes dos personaxes, no caso singular desta novela, foi o feito de que o libro se presentase como unha falsa traducción. Dende o momento en que a novela se inscribe na tradición literaria galega para contar unha historia foránea, formula a necesidade de achar a confluencia entre a verosimilitude do relato e o recoñecemento por parte do lectorado ao que se dirixe. Non quería escoller nomes que lle ofrecesen dúbidas de pronuncia a unha lectora galega, ou que tivesen sons excesivamente impropios. Así que elixín algúns que fosen tamén comuns ou aceptables no idioma en que o libro estaba escrito. Por exemplo, seleccionei Emma, Clarisa, Mónica, Linda, Sara, Ana, porque son nomes ou palabras que existen xa no idioma de quen lé. Escollín Bill, Doris, Susan, porque se pronuncian igual que se escriben, e fixen o mesmo con algúns apelidos, como Logan, Olsen, Evans, Montana, que non son galegos, pero cuxas sílabas poderían aparecer nun apelido galego, calquera. Para min era relevante non incorporar, cando menos nos personaxes principais, ou os que aparecían continuamente, letras ou pronuncias pouco confortables entre o resto de letras ou pronuncias do texto, e por iso as reservei para os personaxes episódicos ou que aparecen unha vez puntual ou dúas, como John e Jean. Lembro tamén que nesta superposición de idiomas tiven que cambiar o nome que lle dera inicialmente o irmán de Emma, Benjamin, porque a súa forma curta era Ben, e iso creaba con máis frecuencia da que me gustaría repeticións co adverbio ben en galego. Recoñezo unha certa preocupación, como apuntaba antes, porque os nomes dos meus personaxes sexan transparentes. Unha preocupación que ben creo do desacougo que me produce o impacto que ten unha palabra nun texto. Unha palabra que non está onde debería ou que non é a que debería cae sobre a páxina como se formase unha especie de cráter
que condiciona a postura na que están as demais. O efecto é parecido ao da contaminación lumínica. Se unha palabra é excesiva, faise imposible mirar con nitidez as palabras que a rodean ou o resto da escena. E os nomes propios producen esa sensación máis que ningunha outra palabra. Por iso, aínda que soamente en parte, as miñas protagonistas máis importantes nas 3 novelas que seguiron o derradeiro libro de Emma Olsen, Carrusel, Illa de Decepción e Os seres queridos, falan por elas mesmas e non teñen ningún nome. Que non teñan ningún nome retira do texto unha información que condicionaría a naturalidade do discurso, e aínda que podería nomealas de calquera maneira, é consecuente coas novelas non facelo. Esta decisión non está exenta de problemas. Non outorgarlle ningún nome a estas protagonistas, que funcionan como un trasunto ficcional de quen escribe, non é unha decisión doada desde a posición da autora, porque conduce a unha recepción máis incómoda das novelas. Pero é así como adiviñei que debía ser, e para min é isto o que importa, ou cando menos é o que me importaba cando as escribía. Tampouco é con certeza a única opción. Con frecuencia, en novelas onde as e os protagonistas falan en primeira persoa e poderían ser percibidos como trasuntos ficcionais de quen escribe, eses personaxes aparecen marcados, as máis das veces desde as primeiras páxinas, con algún nome, sempre distinto ao nome do autor ou da autora que asina o libro. E iso soluciona, polo menos a priori, o problema da confusión entre a novela autoficcional e a crónica autobiográfica ou o testemunho de feitos auténticos, que é inexplicablemente frecuente, sobre todo en certos contextos. Non quero dicir con isto en ningún caso que outorgar un nome a un personaxe ou un protagonista que fala en primeira persoa e que pode relacionarse con quen escribe sexa un subterfuxo. Non penso que o sexa, e de ser algo parecido non lle restaría nada ao meu ver a ningunha desas novelas. Pero sí quero apuntar a como unha ou outra decisión pode determinar como é lida unha obra narrativa, a que tendencia ou subxénero é a escrita e tamén que consideración se ten dela, tamén que consideración literaria se ten dela ou, digamos, que se ubica, digamos, no territorio da subliteratura ou non, non? Algúnas decisións que tomei, para alén dos nomes das protagonistas, cando escribín Carrusel, Illa de Decepción e Os seres queridos, teñen certo interese na cuestión da onomástica. Mantiven, por exemplo, en Carrusel un nome de personaxe que xa utilizara nun libro anterior e considerei empregar iniciais para referirme a personaxes de pouca relevancia, para non marcalos. Algo que finalmente descartei porque non achegaba nada de valor e entorpecía o discurso máis do que o lixeiraba. En Illa de Decepción volvín construir un personaxe estranxeiro, unha muller francesa, seguramente o personaxe máis carismático da novela, a que chamei Amandine, atendendo á súa idade e á sonoridade do nome en función dos atributos do personaxe. O nome propio doutro dos personaxes ten nesta novela importancia na trama. No final dunha das historias que compoñen o libro, a coincidencia entre o nome dun personaxe e o nome do pai da protagonista revela, sen dicilo, cal é a identidade deste primeiro personaxe que xa apareceu antes. En Os seres queridos, ademais da protagonista, hai outro personaxe que non ten nome, o neno. Nin a nai, nin o neno na novela teñen nome propio. E o feito de que ningún dos dous se chame de ningunha maneira non ten que ver, que isto é unha cousa que lín nalgún sitio, coa idea de que puidesen ser calquera nai ou calquera neno, senón pola contra coa idea de que son unha nai e un neno moi concretos e de que o vínculo que construen entrambos fai innecesario que se chamen un ou outro por calquera nome compartido por máis xente. Sitúanse xuntos así dentro da ficción na burbulla do anonimato e iso convértese nunha maneira de separalos dos demais, de tender entre eles dous unha ponte. Tamén en Os seres queridos escollín para os dous personaxes masculinos principais nomes que funcionasen ben un co outro. Por unha banda, o nome de Carlos, que ten unha referencia real e que mantiven, era consecuente co carácter do personaxe, e, de novo, tratábase dun nome pouco connotado, abondo común e, por iso, transparente no relato. Por oposición a este, escollín para outro personaxe masculino o nome de Miguel entre varias opcións, procurando que os nomes dos dous personaxes masculinos que aparecen na novela non tivesen nin as mesmas vogais, nin a sílaba tónica no mesmo sitio. Seguramente, o mellor isto é unha cousa que só me pasa a min, porque con frecuencia me confunden nas novelas e nas películas, os personaxes que levan nomes semellantes, que teñen certo parecido físico, tardo moito en decatarme quen é o bo e quen é o malo. A intención da escolla ten que ver con que o lector tarde pouco en diferencialos, algo que non sucedería, creo, de maneira tan diáfana se lles chamo Marcos e Carlos ou Miguel e Manuel.
Para as novelas ambientadas en Galicia, doito consultar os datos de frecuencia e distribución dos nomes e apelidos do Instituto Nacional de Estatística, que creo que é algo que facemos todos os escritores, ou non o sei, pero teño asumido que sí, que están en rede, e que recollen, entre outras cousas, cal é a idade media das persoas que se chaman de certo xeito, algunhas gráficas que indican cando e onde ese nome se popularizou. É realmente divertido o asunto este. En todo caso, creo que hai unha noción sempre intuitiva sobre as connotacións dun nome propio. Por exemplo, lembro pensar cando era nena, estudaba primeiro nun colexio de cidade e logo nun colexio de Lousame, que a literatura que eu lía non estaba feita para que a protagonizasen as Sheilas e os Kevins, que abundaban na miña escola, e no caso da literatura galega, por exemplo, si as Uxías, Mariñas e Antóns, tamén frecuentes na miña contorna, pero non tanto noutras, e na literatura española, por exemplo, non había tampouco Xeilas ou Kevins, era máis común que nas miñas lecturas aparecesen nomes en desuso, curiosos, antigos, bárbaras, remigios, seguramente porque nesa literatura non era necesario normalizar a onomástica propia. Un dos asuntos sobre os que nos propuxo reflexionar no marco desta xornada é precisamente este, o da escolla consciente de nomes galegos para os personaxes e o problema da castelanización dos nomes propios. Moi poucas veces, e non por acaso, escollín para os meus personaxes, fora dos que son estranxeiros, nomes que non fosen galegos. Agás que quixese marcar na escolla precisamente o problema da castelanización dos nomes no contexto do personaxe. Pero tampouco escollín case nunca aqueles nomes que son específicos do galego e impropios no castelán. Isto ten que ver seguramente coa vontade de sinalar que Manuel, Ana ou María son nomes tamén galegos. Preocupoume sempre dun xeito intuitivo asumir que o que non é exclusivo do galego é patrimonio do castelán, sobre todo cando se trata de nomes que forman parte da tradición onomástica da maioría de linguas romances. Esta preocupación, aínda que isto non ten moito que ver, pero estendo tamén a revisión doutras escollas léxicas que fago cando escribo, por exemplo, certa tendencia que detectei, ou certo vicio que detectei en certa altura de usar procurar por vez de buscar, atopar por encontrar, acontecer por suceder, mudar por cambiar, entre outros exemplos, que acabou por deixarme unha sensación de renuncia a palabras que tamén nos pertencen como falantes. Houve entre reivindicar, de alguna maneira, os trazos diferenciais do galego e o tempo non renunciar a ningunha ferramenta do idioma, para min é frágil e delgado, pero tamén son frágiles e delgadas todo o resto de disxuntivas que se toman na escrita e ao meu ver, se estas escollas asoballan sempre todas as outras opcións, construen unha especie de idiolecto literario por oposición ao castelán. E creo que isto acaba afirmando ou suscribindo de alguna maneira unha dependencia de outra lingua. Como conclusión a estas notas sobre as motivacións que hai detrás da escolla dos nomes de personaxes na miña narrativa para adultos, quero comentar o caso case oposto en intención das eleccións que fixen para a pouca narrativa infantil que escribín ato de agora. No caso da novela Demetrio de Moscopio perdeu a chispa, os nomes dos personaxes teñen a vontade de ser humorísticos e de non pasar inadvertidos. Dentro desa novela, ademais do personaxe de Demetrio de Moscopio, seleccionei outros nomes con rimas ou rarezas, como os das irmás Carmelina e Laudina Flán, o mago Ciro, Afonso Sosón, avó do protagonista e a súa irmá Celeste Sosón, porque son personaxes insólitos ou fantasiosos. O tempo, para os dous protagonistas que son persoas comuns, escollín nomes tamén comuns, Clara e André. A miña sensación respecto a todas estas cuestións e a todos estes nomes é a de estar diante dunha especie de álbum de fotografías familiares, como se os meus personaxes formasen parte tamén da miña relación cos nomes de persoa e revelasen as miñas preferencias ou os afectos que me produce a xente que se chama dun ou doutro xeito, a xente na rúa. Finalmente, creo que o vínculo máis importante que teño con onomástica literaria prodúcese sempre fora da ficción. Con frecuencia, a literatura marca o meu xeito de relacionarme. Nunca lle chamaría un fillo meu polo nome dun personaxe de ficción que algunha vez detestei. E todas as alicias deste mundo teñen sen facer nada máis a miña simpatía. Moitas grazas. Ben, pois moitas grazas, Berta, e aquí hai algunhas ideas interesantes, como a escolla do anonimato, precisamente parte tamén da onomástica, ou as burbullas
ou illas que constitúen as novelas. E entón, agora pasamoslle a palabra a Marcos Calveiro. Boa tarde a todas e a todos. En primeiro lugar, agradecer á Academia o convite, a Marilar e a Berta as súas palabras. Cando da Academia me recordou Nélida hai uns días de que tiña que presentar un texto por escrito de entre 20.000 e 50.000 caracteres sobre o tema para publicar nunhas actas, que ao parecer isto que decimos aquí vais a publicar, non tiña absolutamente nada escrito. Escribín a toda velocidade unha cousa de 1000 caracteres e mandeina. Ahora, relendo ao mediodía, en relación co que iba a decir aquí, ocorreuseme que se me quedaron un montón de cousas sin decir. Eu vou facer un pequeno resumo esquemático dese texto que logo no seu intre podedes ler se estades interesados, en referencia tamén a as cousas que comentou Marilar ou Berta, que agora tamén se me cendeu a lámpada na cabeza. Se falo da onomástica das miñas novelas, nos personaxes das miñas novelas, pois podería casi, falando así dun xeito douto, que habería tres grandes grupos. Habría, por un lado, unha onomástica que eu chamei no meu texto onomástica matemática, é dicir, teño moitísimas dificultades para poñerlle o nome aos personaxes das novelas, pero moitísimas. E durante moitísimo tempo, durante o proceso de escrita, os personaxes levan nomes das ecuacións. X, Y, Z, ou unha simple inicial. E tardo moitísimo en logo atoparlles o nome. Fundamentalmente, casi sempre ao final do relato. Pásame tamén cos títulos. Tardo moitísimo momento. Sardineiro foi durante moitísimo tempo no arquivo do ordenador Vilagarcía, únicamente. Ou Arousa, ou Sorolla, porque, bueno, fun cambiando de nomes. E a protagonista tardei moitísimo tempo en atoparlle o nome. Ao final foi unha combinación entre o nome dunha irmá da miña avoa e un apelido Cores, que é un apelido habitual na zona de Vilagarcía e do Salnés. É dicir, Vilagarcía, como esa novela está ambientada en Vilagarcía, recurrín a moitos elementos que me son familiares, xente que coñecía de Vilagarcía, apelidos habituais ou correntes nesa zona na comarca do Salnés ou nas terras da Arousa para poñer nas novelas. Pero xa digo, teño moitísima dificultade. Ademais, teño a sensación de que hai un nome preciso exacto para o personaxe. E que Delia Cores tiñase que chamar Delia Cores. E todas as combinacións posibles que se me ocurriron antes, pois non lle facían, non a poñían en valor, non lle facían mérito a ela como personaxe. A veces, podo facer dúcias de combinacións, de apelidos e de nomes, e tamén que teñan logo certa eufonía, que soen ben, certa musicalidade. Por iso digo que me cústame moitísimo. Esa digo, eu que chamei eu no texto que escribín e que mandei á Academia, o que lle chamo eu, a onomástica matemática ou ecuacional, que prácticamente teño que despensar a incógnita do nome dos personaxes ao remate das obras. Logo, hai moitas obras miñas que o proceso moitísimo máis doado. É dicir, o que sería a onomástica xeográfica ou histórica, é dicir, as novelas están ambientadas nun tempo histórico moi determinado, nunha xeografía moi determinada, habitualmente moi lonxe do noso país, e evidentemente os nomes dos protagonistas da novela teñen que ser coherentes e verosímiles co tempo histórico onde se desenrola a acción e con esa xeografía. Evidentemente, se estou escribindo da Venecia barroca, os nomes teñen que ser italianos. Non pode haber Usías, nin Kevins, nin Seilas, nin nomes de Xogo de Tronos. Ten que haber certa relación. E os nomes da toponimia, evidentemente, tamén. Teñen que ter reminiscencias ou se son reais desa xeografía onde se ambienta a novela, desa toponimia real, e se son inventados que teñan certa sonoridade. En Palabras de Agua, unha novela ambientada en África, inventei o nome dunha tribo, inventei os nomes da tribo, pero son nomes que teñen resonancias africanas, evidentemente. Hai moitas palabras en suajili, pero logo os nomes realmente inventeinos, pero que teñan certa relación. É unha cousa, ademais, que me molesta moitísimo como lector. Recoñezo que teño lido moito, leo moito, son un pouco repugnante. Eso que poderíamos chamar o racor literario a mí molestame moitísimo. Eu estou lendo unha novela e hai algunha incoherencia nun nome ou nun apelido dun personaxe que non coincide no tempo histórico ou é demasiado moderno ou hai algo que non me cadra, a novela xa ten unha cruz vermella,
E xa non falemos se hai fallos de récord gastronómicos. É outra das miñas obsesións. Eu, cando escribo unha novela histórica, procuro buscar o que a xente comía, para non meter a pata. Hai detalles que a veces me distancian das novelas, pero que están tamén relacionados cos nomes, a toponimia, as comidas, os detalles do día a día e da vida privada dos protagonistas dunha novela en un tempo histórico, unha xeografía distinta a nosa, que inclúe tamén os nomes, a toponimia e a onomástica, por suposto, pois hai veces que como lector me distancian porque hai unha cousa aí que me cadra, que me está renxendo na cabeza durante toda a lectura da novela, que pode provocar directamente que a deixe. Por iso, nos procesos de escrita doulle moitísimas veces a volta aos nomes. As novelas históricas é doada. Ademais, nas miñas novelas históricas normalmente surden un montón de persoeiros históricos que aí eu teño doado. Se teño unha novela protagonizada por Curros Enríquez e Carmás, a onomástica é evidente e explícita, non teño que facer ningún tipo de cambio. E prácticamente en todas as miñas novelas históricas hai mortos persoeiros históricos, se é ambientada en Galicia como Fontán, ou se é ambientada en calquera outro lado. E logo sí que algunhas veces sí que os nomes funcionaron como elemento simbólico nas novelas. No caso dunha novela juvenil miña que se chama Rinocerontes e quimeras, os protagonistas son uns rapaces escravizados nun espectáculo circense, explotados e maltratados, e durante toda a novela non teñen nome. Teñen o nome que lles atribuíron no espectáculo. Está Nena Pasaro, Nena Pingüín, Nena Siamesas, pero non aparecen os seus nomes reais de pila. Simplemente ao final da novela, cando eles acordan fuxir, se poñen todos de acordo, volven a sentirse persoas, recuperan os seus nomes. E son os últimos parágrafos da novela, aparecen os nomes reais deles. Xa non son Nena Pingüín, Neno Pásaro, senón que son Amelia, Antonia e os nomes que lle puxen. Aí sí que, en este caso, a onomástica funciona como elemento simbólico. E no caso, por exemplo, que citou Marilar de O pintor do sombreiro de Malvas, o protagonista non ten nome. Está constantemente a novela escrita en primeira persoa e non se cita o seu nome en ningún momento da novela. Eso sí que foi feito a mantenta. O cadro de Van Gogh no que eu me inspiro para sacar o protagonista da novela é un rapaz que el retrata as poucas semanas de chegar ao Vers. O retrato titúlase Rapaz con flor, é un adolescente de cabelo roxo longo e simplemente mantiven o xogo. O cadro é un rapaz anónimo e na novela é un rapaz anónimo. E logo, aquí xa vai ser un ton un pouco máis confesional, recoñezo que practico a onomástica de vinganza nas novelas. Eu creo que facemos todos os que escribimos literatura, pero moitos non se atreverán a confesalo. Eu teño matado a moitos cabros nas novelas que coñezo. Fago un xogo de palabras co seu nome, fago un acrónimo, pero algunha xente que lle teño ganas, mateina nas novelas. Así de claro. Teño matado, asesinado hasta un crítico, que me fixo unha mala crítica dunha das miñas primeiras novelas, traducín a unha lingua estranxeira o seu nome, facendo un pequeno xogo de palabras co seu nome real, e directamente matei no ben matado, ben afogado. É dicir, que eu creo que moitos de nós, aquí hai algúns eximios escritores abaixo, practica algunha vez a onomástica de vinganza. Eu teño enemigos profesionais dos meus tempos de abogado que lle tiña ganas e os metín tamén como víctimas de unha morte violenta en algunha das miñas novelas. Non vou a decir agora os casos, nin os nomes, apelidos, nin as novelas, pero a ver, tampouco é xente que lea moito, son bastante ignorantes en xeral, así que non creo que haxa problema. O teño feito incluso nos Sardineiro das Ingleses con algún familiar directo. Me parece que se chama Filgueira, o protagonista de Os Sardineiro dos Ingleses, o escritor que está investigando a historia dos Sardineiro dos Ingleses, non deixa de ser un trasunto meu na novela. Cambiélle o nome por non poñer Marcos Calveiro, puse Modesto Filgueira. Pero, evidentemente, a nai que aparece ali é a miña nai. Isto está retransmisiéndose por internet, bueno, pero tampouco ven internet, é menos unha página academia. E o Curmán que aparece na novela, que queda moi ben retratado, é o meu Curmán. O deixo no seu lugar, é dicir, que non teño ningún problema tampouco en recoñecelo. Pero sí que teño que comentaba, fundamentalmente, poucas veces me ten pasado o problema dos nomes, porque cando recurro a elementos históricos ou outras
outras latitudes, pois é relativamente doado. Eu teño viaxado moito coas novelas. África, nomes africanos. Irak, nomes iraquíes, evidentemente. Se me vou aos Estados Unidos do século XIX, nomes americanos. Estou na Revolución Mexicana con Pancho Villa, evidentemente os nomes teñen que estar relacionados con aquel momento histórico. Esa para rematar. Marcial Lafuente Estefanía, un autor de literatura popular, que a mellor habería que reivindicar algún día destos, vivira antes da República, viaxara por Estados Unidos, el fora enseñeiro e trouxera de unha das súas últimas viaxes americanas unha guía telefónica de Nova York. Era un elemento que empregaba para buscar os nomes dos protagonistas da súa novela. De todas esas novelas prácticamente sacadas en serie, todas moi semellantes, pero tiña unha guía telefónica de Nova York, que cando marchou a guerra como soldado republicano deixoulle a súa muller para que agardase ben guardada porque a consideraba indispensable. Logo pasou pola cadea, foi condenado a morte, foi perdoado, recalou en Vigo durante moitísimos anos e publicou as súas primeiras novelas na editorial CIES, que tiña a súa sede ali en El Duallen, pero sempre o acompañou a súa guía de teléfonos da cidade de Nova York, onde buscaba os nomes dos seus protagonistas. Con isto remato a intervención e deixo paso a Fina Casal de Rei. Moitísimas grazas. Pois hai literatura autoficcional en fin, hai distintos termos cos que se coñece. Sei que hai tamén metaliteratura autoficcional, porque aquí Marcos acaba de facer unhas confesións urbi et orbi retransmitidas por streaming de como utiliza esa nova rama que eu espero que Anabel e Luz Méndez tomen nota, que é a onomástica, bueno, hai dúas, polo menos, onomástica matemática e onomástica da vinganza, pero volve a aparecer o anonimato. Eu teño que confesar que a min o de poñer X e Z, eu creo que sería incapaz. Eu teño que ter un nome desde o principio, podeme levar moito tempo, pero creo que sería incapaz de escribir unha novela se non soubese o nome. E entón, pois, agora damos paso a Fina Casal de Rei. Ola, boa tarde aos deste lado e aos que están do outro lado da pantalla tamén, as persoas que están do outro lado. Moitas grazas por convidarme, grazas Marilar por as túas palabras, parabéns á miña compañeira, ao meu compañeiro de mesa. Ir de última, pois, ten as súas cousas, porque en moitas, por síntome identificada co que dixo Berta, e en algunhas outras que non se contradín, pois tamén contigo, incluso co que acabas de dicir dos nomes. Pero, iso, parabéns polas vosas intervencións, parabéns tamén a Marga por ese bonito traballo que fixo, que me lembrou que, efectivamente, os microtopónimos fan ata milagres. En Moraña, onde estiven bastantes anos dando clase, un cura foi capaz de conseguir unha devoción inmensa a unha santa, Santa Xusta, grazas ao nome dunha veiga, que se chamábase así, veigas de Sobre da Fonte. Entón, a Virxe apareceraselle dicíndolle que había unha fonte nese sitio. Ela así o contaba, e, efectivamente, escarbaron ali e apareceu a fonte datada en 1501. É dicir, os microtopónimos fan ata milagres, pero iso non é máis que unha digresión, porque a nós non nos toca diso, xa está Marilar mirándome, que ten toda a razón do mundo. A ver, eu ainda me enterei máis tarde que a ti, Marcos, de que había que presentalo por escrito, xa ti o entregaras, e ti tamén. E cando unha cousa a faz moi rápido, ao revés, ainda está, porque despois sempre ven o de contención. Non me deu tempo moito nin a esa contención, pero faremos o que poidamos. Ata
me axudaron a preparar isto pensando como no correo poñíame si necesitas, tal, digo, todo o mundo debe facelo, por logo eu tamén. Entón, pois aí os nomes importan, titulei a miña intervención. Si, dende cativa souben que os nomes importan. Algo xa teria que dicir do meu propio nome. Se non fose que non temos tempo para tanto, falaría dos prexuizos que me acompañaron ata que medrei e me fun desprendendo deles e resulta que tampouco era unha cunchabaleira, senón que tiña razón de ser. Pero en principio así foi. Os antropónimos son o noso primeiro sinal de identidade, pero non os escollemos nós, que é o que me pasou a min. Non escollín o meu nome tampouco. En canto tomamos conciencia de que esa palabra nos pertence, que está como pegada á nosa pel como un órgano máis, non sempre nos satisfai. Hai tantas historias persoais arredor de cada nome. Diso saben moito, por exemplo, Ana Boullón e a súa compañeira Luz Méndez, que organizaron estas xornadas. Eu descubrín que, por exemplo, que miña tía Esmeralda se chamaba Vitoria cando o lín na necrolóxica. Resulta que, por contentar ao padriño máis a nai, puxéronlle no rexistro civil un e no de bautismo outro. Entón, é unha anécdota así rexorbeira parecida, vamos, que en un caso semellante, é cando miña sogra, Ermelinda, lle chamamos sempre, pois lle consultou ao meu sogro, como firmo aquí, con Ermelinda ou con Regina? El díxolle, ti chamaste Regina, Ermelinda. Entón, iso vivino en directo, ou sexa, que non sei con cal se identificaba ela, ou creo que sí. Os nomes importan na vida real, por iso como consecuencia tamén importan na literatura. Contan que unha escritora estadounidense de finais do XIX, principios do XX, Patricia Highsmith, non sei se pronuncio correctamente o nome, pois que entregou un manuscrito nunha editorial e que xa lle ian publicar porque tiña 3 informes moi bons. Pero ela, coa ledicia de que xa lle ian publicar, volveu relelo e cambiou os nomes 4 veces. Ao principio dixéranlle que era real como a vida mesma. E ao final o editor desistiu de publicarlo porque dixo que aquilo perdera toda a credibilidade ao cambiarlle os nomes. Entón, os nomes sí que deben importar. Eu mesma, cando leo unha novela, gústame que algo xa se dixo aquí, pois que me traslade ao lugar onde acontecen os feitos e os nomes, tanto dos topónimos como das persoas, axudan moito. Poño por caso, eu cando lín Neve, do escritor turco Orhan Pamuk, pois eu agradecín que me levase a esa paisaxe oriental de inverno e aquel ambiente islámico da remota Kars na periferia turca e aqueles nomes Ipek, Efendi, Zain, Lazuli. Se non miro pola chuleta, xa os tiña como medio esquecidos. Sen embargo, recordo que nese momento eu sentín aquel frío da cidade. Eu crin naqueles personaxes porque se chamaban así, seguramente se lle puxesen Manolo ou Pepe, pois non serían cribles. De todos os xeitos, pola contra, cando sen xustificación leo nomes, que algo tamén se dixo, que a min me resultan extraños, raros, e non lle atopo xustificación, a verdade é que me molestan, cando me fan ir atrás sen motivo a ver quen é quen. Cando si hai motivo, pois sí que yo perdono. Que os nomes efectivamente poden axudar a construir unha ponte entre ese mundo real e o mundo ficticio. Ata os nomes que escollemos para que conste a nosa autoría nos libros son resultado dunha escolla intencionada. Ana Alfaya ten un nome moito máis longo. Ana María Alfaya Bermúdez creo que me deixo atrás algo, pero
María Pilar Jiménez Aleixandre, non teño que decir nada. E imaginemos por Ricardo Eliezer Netalí Reyes Vaso Alto, que dixo, voume chamar Pablo Neruda. E foille moito máis ao mellor comercial, máis fácil de reter. Por veces, esta escolla responde a unha moi premeditada estrategia de mercado. Tal foi o caso de Catherine Cressman, esa autora da maravillosa novela epistolar Enderezo descoñecido, que fala do veleno do nazismo. Esta autora ocultou o nome de pila e fixose chamar polo seu apelido e polo do seu marido, Cressman Taylor, para pasar como por home. Foi escrita nos anos 30. Por sorte as cousas van mudando. Pero así tería outra acollida daquela. Efectivamente, lérona, pensando que era un home de outra maneira, sendo a mesma novela, ao mellor nin a lían. Restrinxíndome aos criterios que utilicei para decidir os nomes dos personaxes que aparecen na miña literatura, son moi variados. En Mutacións xenéticas, por exemplo, que foi, aunque foi publicada a comezos dos 90, no 91, escrito fora, era o primeiro libro publicado, escrito foi a comezos dos 80, nin siquiera pensaba publicalo. Pois eu era cando estábamos con os mestres e mestras con ese fervedoiro de entusiasmo arredor da nosa lingua, entón puxenlle Adrián tan só porque era diferente do castelán e levaba H, para que se notase que era diferente o apelido que escollía para ese protagonista. Na maioría dos meus libros, os nomes escollidos seguen ese criterio, se están ambientados en Galicia, pois de intentar que sexan tamén nomes cribles aquí e familiares e mesmo comuns para min. Non teñen máis significado, máis que esas connotacións asociadas á verosimilitude, cando lea a historia sexa crible. Por exemplo, en Itza, Nacida do corazón, puxenlle Itza con H, porque esa nena veu adoptada da India. Eu quería un nome que chegase de ali tamén, para darlle esa credibilidade. Por exemplo, en Halima de Apomba e o de Golado, Halima, esa nena marroquí, pois tamén se chama así, porque non quixen, además, escoller un tópico como podería ser Fátima, e, sobre todo, porque eu coñezo aquí moitas Fátimas que son de ascendencia galega e non teñen nada que ver con Marrocos, por exemplo. En canto a Degolado, pois tamén todo ten algún significado. O rapaz gustanlle os paxaros e, ademais, pon arredor, sempre está cun collar vermello de coiro arredor do pescozo, como a ese pimpín degolado, ese paxaro que ten as plumas encarnadas. Diso sabe Marilar moitísimo máis que a min, pero eu busqueino, pois, arredor do pescozo. Calquera dos nomes ten algunha razón de ser. De todos os xeitos, puideron ter sido outros, sí. Outro nome indio, sí. Outro nome marroquí, sí. En algún caso concreto, pois, só o escollín por ser un nome eufónico, que tamén diso se falou, porque me soaba ben para unha nena enigmática e leda como un ramallo de amenceres que vive soa e feliz de un misterio na mochila de Alba. Ou escollín Helena con H para unha historia, un relato para un libro colectivo que aínda vai sair dentro de pouco, en Xerais, porque mo pediran nun momento, como facemos ás veces as cousas, pediranmo nun momento en que eu estaba no hospital con unha persoa da familia e de noite escoitaba seguido a unha señora chamar que non estaba ben, xa chamaba seguido Helena, Helena, Helena. E eu non sabía sobre que facer a historia, non ten nada que ver con aquilo, ou sí, pero esa Helena aparece efectivamente nesa historia que titulei Asteroide Amor para adultos. Falo así con velocidade porque estamos moi agobiados co do tempo. Todo o mundo, a culpa é de Ana Boullón, porque nos
furga en cousas que despois efectivamente nos faz reflexionar e gustaríanos contar cousas que ao mellor aos demais non lles... Pero nós, por desafogar, botaríamolas fora. Digo que outras veces non... teñen unha maior significación os nomes que escollo. Por exemplo, en Hoxe sóbrame o corazón, o propio nome escollido é o que construe o relato. Aquí, o protagonista, casualmente, chámase Miguel Hernández, como o poeta de Orihuela. Trátase dun ancián que quedou prácticamente cego e ten na súa biblioteca a obra completa do poeta homónimo. E pídelle a cotío, a coidadora, que lle lea poemas deses libros. E a coidadora está convencida de que son da súa autoría, entón admírao profundamente. En As de Mosca para Anxo, a Estrela, unha nena con diferentes capacidades, non se lle ocorrería preguntar a Anxo: Anxo, tes as? Se non se chamase Anxo. É dicir, que o nome tamén está pensado. E ela chamase Estrela porque malia as súas limitacións e quen de brillar no medio dos compañeiros e compañeiras por moitas cousas. En Dúas letras, unha historia que ten tamén a película, o DVD, pois que vai sobre a emigración nos anos 50 do pasado século. A nai, xa velliña, recibe unha carta do fillo en castelán, como maioritariamente se escribían daquela, dende Bos Aires, na que lle conta pois que está ainda empeñado, que as cousas non lle van nada ben, e remata a carta dicindo: a la espera de la suya, recibe el más sentido de los abrazos de su hijo Miguel, que la venera. Miguel Louro, mi señora y Miguelito también le mandan abrazos. Este Miguel é outro fracasado da emigración como o pai do Migueliño de Castelao. Ese nome foi tamén moi adrede escollido. Unhas veces foron motivacións naturais de nomes populares da veciñanza e outras, como neste caso, máis relacionados coa literatura. En Historia da bicicleta dun home lagarto, ambientada nos anos 30 do pasado século, en Albarracín, pois o protagonista ten 8 anos, é un nome máis grande que un edificio de 30 plantas. Chámase Mundo, que é o hipocorístico de Raimundo. Mundo faise amigo dun traballador de telefonía que está a levantar postes e cables e ele queda abraiado mirando todo aquilo. Establecese entre os dous unha amizade que comeza por presentárense os nomes, o primeiro. Entón, o señor dille: son Camilo, celador de telefonía. A Mundo aquilo sooulle rimbombante, como se dixese: son Camilo, emperador de Vilagarcía. E limitouse a contestarlle: eu son Mundo. Vaya, o teu nome é inmenso. Máis adiante, aclárase a razón de que Antonio, pai de Mundo, non adoitase poñer nome aos animais do seu rebaño, incidindo na trascendencia que suporía. Sabelo nome de todas as miñas ovellas e de todas as miñas cabras, tecería entre elas e máis eu un fío de afectos aínda maior. Os nomes son moi importantes. Acaso non sabes por que razón te quero tanto? Porque me chamo Mundo? Pois iso. Pero os golpistas, ademais de levar preso a Antonio, reducíronlles considerablemente o rabaño. Daquela Mundo puido poñerlle un nome a cada ovella, a cada cabra, a cada cabuxo, establecendo con eles ese fío de afectos dos que falaba o seu pai. Por afecto, o Mundo escollera para os seus animais os mellores nomes: Catedral, Torrebranca, Casa Azul. E por afecto escollín eu, por exemplo, para o protagonista de O misterio dos fillos de Lúa, o meu sobriño e afillado David. Non foi por outra cousa. Non sempre é para matalos, e para outras veces tamén é para darlle unha aperta de alguma maneira, unha chiscada de afectos tamén. O mesmo pasou con o nome de Noema de O estanque dos parrulos pobres. É a miña única sobriña. Por certo,
Neste último, todo un capítulo xira arredor do antropónimo da protagonista. Tamén para ela é importante o seu nome. Chámome Noema, porque cando ia nacer, que era cando estaba na barriga de mamá esperando, meu pai atopou o meu nome nun libro gordísimo que se chama Biblia. Eu xa sei ler e papá ensinoume o sitio onde ven e aprendino de memoria. É así. Noema, neta de Matusael, e xa está. A señora da farmacia dixo que Noema era unha xudía moi famosa. Eu non sei. Esta é a historia do meu nome. Vaya, é un anaco da historia do meu nome. Conste que chiscadas afectivas, sendo tan maior en tantos libros, teño moitísimas tamén. Ata un don Ignacio, profe de matemáticas que aparece aí, foi o meu profesor, el seguro que non chegou a sabelo, pero o meu mellor profesor de matemáticas, por iso eu fun por matemáticas a oposicións cando podías ir por todo. Cando sabías un chisquiño de todo, especialista en nada. En un día de caca e vaca, Álex chama a seu pai e a súa nai polos nomes de pila. Estes nomes ambiguos foron escollidos moi premeditadamente. A intención foi poñer a proba os prexuízos dos lectores e lectoras á hora de imaginar quen é quen. Gústame estar na carpintería de Cruz e ver como corta a madeira e fai mobles. A min fíxome un barco, un coche antigo. Eu tamén vou ter unha carpintería. Andrea queda na casa para coidarme. Pero agora medrei e despois de estender a roupa toco o violín. Vai volver á súa orquestra. As túas mans naceron para o violín, dille Cruz. E para fregar pratos, rí Andrea. E despois dunha excursión chea de aventuras e sustos, a historia remata así. Chegamos de volta. Eu adoecía por ver a papá e a mamá. Estábanseme acabando a aperta. Quería contarlles tantas cousas. Andrea, Cruz, estou aquí, gritei. Esquecínme de vos decir que Andrea, o violinista, é meu pai, e Cruz, a carpinteira, é miña nai, pero xa o sabíades, non? E eu son Alexandra, a súa filla, claro. En A Lagoa das Nenas Mudas, Amina Nuapa chegou de Lagos, Nixeria, a Galicia. O nome de Amina permitiume facer unha chiscada a outra Amina nixeriana, Amina Lawal, a quen, como lembrarán, un tribunal islámico quería lapidar por adulterio. E o apelido, Nuapa, en honra a Flora Nuapa, a primeira muller africana que publicou un libro en inglés. Nesta historia, as primeiras amigas de Amina que Amina fai no novo colexio son Ana, Flor, Io, Paz. Os seus nomes son as primeiras palabras que aprende cando aínda descoñece a nosa lingua. Amina, feliz, escríbelle unha carta ao seu curmán dicíndolle que lle acaban de regalar unha canción preciosa onde aparece o seu nome e o das súas amigas, porque é o único que ela é capaz de recoñecer nesa canción. A canción preciosa xa vedes aí. Viñeches da África negra, africana, Ana, Ana. Ela escoita Ana e, pois, a súa maneira interpreta, por sorte. E quen fixo esa canción? Un tal Severo. Non se podía chamar de outra maneira, no sentido ruín e duro de quen é duro con quen considera débil. Por iso o rapaz se chama así. Tampouco é un nome ao azar. Esa hipersemanticidade que din aos especialistas. Amina, xa digo, recoñece eses nomes, é o único que recoñece. En Cuca e o abrigo marrón, tamén se falou xa aquí diso. Cuca é unha cadela vagabunda que de cando en vez cadra cun abrigo marrón, onde ao contedor do lixo. Ese abrigo ten unha man quente que dá en esvarar devagar polo seu lombo escuro mentres lle fala. A persoa que vai dentro do abrigo marrón vive tan pobremente que ata perdeu o nome para o resto da sociedade. Entón, fálase del só como o abrigo marrón, tamén se achegou a esas cousas. Outras veces, os propios protagonistas son quen toman a palabra e, malia se sentiren importantes, non consideran necesario pregoar o seu nome. Tamén diso se falou. Aquí non temo que os comparen comigo porque adoitan ter bastantes menos anos. A eses que lle pasou iso, e se di teño 8 anos aunque non diga o nome,
A min estou bastante ben, pero tampouco non se me botan. En fin, os nomes importan sempre, aínda que ás veces aparezan ocultos ou mesmo sexan ignorados. Moitas grazas. Ben, non sei, Ana dirá, porque creo que o debate era de 6 a 6:30, pero empezamos máis tarde, pero non... Pero non quereríamos tampouco meternos no tempo dos esdrúxulos. Entón, creo que apareceron cousas ben interesantes. Hai varios temas que percorren as tres intervencións. Quería dicir unha cousa que eu creo que xa saben, que se queren facelo máis longo, se lles quedou algo no tinteiro, como é o caso que dicía Marcos, porque mandou a todo correr, pois hai un tempo de recuperación en que se pode mudar o texto e se Fina tamén quere facer outra cousa, ou incluso Berta, ou mellor, pois, é dicir, é posible, e estes textos os poderedes ler no Boletín da Real Academia Galega, que se publica, como todas as publicacións da Academia, están disponibles online na web. Un tema que aparece de distintas formas nos tres, pois é a cuestión da credibilidade. E é curioso, non? Porque as persoas que escribimos novelas, pois somos especialistas en contar mentiras, basicamente, pero esas mentiras teñen que ter esa verosimilitude, non? E entón é algo que é unha preocupación, eu creo que compartida, supoño que por case toda a xente que escribe ou se cadra non. E é moi interesante, eu descoñecía o que contou Marcos de Marcial Lafuente Estefanía, porque agora parecenos normal o que contaba Berta de que ela entra no Instituto de Estatística e entón ali ten por anos, por tal, e pode ver isto, non? Cando, claro, no momento que escribe Marcial Lafuente Estefanía non existía internet, por tanto é un tesouro xa dispoñer pois dunha guía de teléfonos. E isto, desde logo, fixo a existencia de información en rede, pois fai cambiar moito. É como a literatura ten que ver coa vida e a vida coa literatura, incluso pois falar das novelas ten que ver tamén coas actas e cousas que produce o Seminario de Onomástica de persoas como Ana Boullón e Luz Méndez. Pois eu teño que decir que na miña última novela, As malas mulleres, que está situada no século XIX, utilicei varios dos documentos que están na web, ademais de Ana Boullón, por exemplo, dos hipocorísticos durante os séculos pasados, que Sisca é un hipocorístico que se podía utilizar nese momento. Por que? Pois, como xa se comentou aquí, é importante que a mentira pois teña eses visos de ser crible, non? Entón, este é un dos temas, pero apareceron outros e eu creo que é posible que irades facer alguna pregunta. Sí. Quería, falando isto da credibilidade, da necesidade de que o nome se axeite á época, estou pensando que moitas veces se xustifica un apelido deturpado, pois porque ao mellor, eu que sei, Outeiro é un apelido pouco frecuente, un personaxe chamase o nome que sexa Otero, ou un nome
en castelán, porque é moi pouco frecuente a súa forma en galego, pero ninguén pensa que durante moitísimos anos esta cousa credibilidade, non sei se nos afectaba menos, pero Margarita Gautier andaba con Armando, tiña unha amiga que se chamaba Julieta, é dicir, que realmente a verosimilitude dos nomes é unha cousa relativa para o propio lector, non? É dicir, entende tamén moitas veces por que os personaxes dunha novela adoptan un nome galego pouco usual no século XVIII ou no 1942, onde non deixaban poñer tan facilmente nomes galegos. Entón, quería preguntarlle aos autores que opinan destas cousas e reflexionan un pouco sobre a función que tamén ten a literatura de normalizar moitas situacións que a nós se nos furtaron, non? Simplemente curiosidade sobre iso. A ver, recoñezo que respecto á galeguización dos nomes ou ao galego aí recoñezo que fago trampas. En Festina Lento, unha novela ambientada a cabalo do século XV-XVI, seguramente os nomes que aparecen de moitos dos protagonistas non poderían estar galeguizados. É evidente, pero fago trampa. Fago trampa porque considero que estou escribindo en galego. Tamén nesa novela hai unha aparataxe documental moi importante, documentos notariais, escrituras e demais, que evidentemente nesa altura en Compostela estaban en perfecto castelán, xa. Que? Bueno, en perfecto castelán. A ver, pero en castelán. Ou en un castelán daquela maneira. Pero eu na novela as transcribo en galego, as poño en galego, un galego arcaizante, por así decirlo, para que teña reminiscencias daquel tempo, pero trato de respetar o galego. É dicir, o Hollywood fai unha película, fai Gladiator ambientada no Imperio Romano, e ali fala todo Dios en inglés, non falan en latín. É dicir, a ver, é unha licencia. Eu coa lingua en ese sentido trato. Teño o protagonista que é Ambrosio Cabaleiro, seguramente naquela altura non sería Cabaleiro, sería Caballero ou outra forma deturpada. Sí que Ambrosio é un nome da época, pero nos apelidos, por exemplo, os galeguizos e nos topónimos, evidentemente, incluso na aparataxe documental que eu imagino e transcribo na novela, os topónimos os poño como deben ser según a nosa realidade actual. Non poño o topónimo castellanizado daquela altura como se poñería seguramente nas escrituras dos escribáns. É dicir, eu aí, en ese caso, a regra incúmproa. Busco outra verosemellanza, sobre todo se estou en outra lectitude e tal, pero referencias ao galego. E o que fago logo en moitas ocasións en outro tipo de novelas tamén, pois unha novela ambientada en África introduzo un montón de elementos do Swahili, que é unha lingua que se fala ali, aunque a novela está escrita en galego, pero tamén por darlle certa verosemellanza. Teño unha novela ambientada en Venecia no 19 que fala moito de música e moitísimos termos italianos de música, pero me gustame facer esa chiscadela. É unha novela ambientada en Irak, pois teño un montón de termos árabes, pero pareceme. Logo das as escolas ás charlas, os rapaces te preguntan por que os protagonistas da novela teñen ese nome tan raro. Aunque estás falando dunha novela ambientada en Irak durante a guerra, e tens que decirlle que é imposible que unha nena iraquí se chame Uxía no 2004 na guerra de Irak. Pero a eles, incluso, para min como escritor desde un punto de vista comercial, é malo, porque a eles moitas veces os distancia. É dicir, ten un nome casi impronunciable ou un nome árabe que non saben nin como se di moitas veces e que lle resulta moi extraño, como mellor incluso os distancia da narración ou da historia que lle estás contando. Sí. E Julieta, sí, iso sei, aí están perfectamente castellanizados, pero claro, eso teñen aí metido no ADN e aceptado, en cambio, cando o fas co galego, non o teñen tan aceptado, pero pasa coa nosa lingua como en outros moitos campos e ámbitos, sin ser o literario, nomástico ou toponímico. Comentaba antes Marga o de La Coruña, cando logo din Melide, non din Melliz, pero... Sí, para min, neste sentido, escoller un nome en castelán, que é algo que non fixen nunca, non sería por unha razón de verosimilitude. Quero dicir, eu non escollería un nome propio para un personaxe meu porque fose máis verosímil, porque a novela é unha convención non completa, igual que
os personaxes das miñas novelas non dialogan en castelán e eu cando collo un autobús ou cando entro nun hotel, pois o frecuente é que a rapaza que estea en fronte de min poida falarme en castelán, non? Entón, para min non é esta a cuestión, non? A novela é unha convención e os nomes teñen unha función no libro. O que sí me parece é que en determinados momentos unha escolla de nome pode marcar precisamente esa cuestión. Quero dicir, pode marcar, por exemplo, a diferenza entre unha aboa que se apelida de determinada maneira e un neto que se apelida doutra porque cambia o apelido. Quero dicir, é un exemplo obvio, pero refírome a que teñan un valor na trama. Non? Logo, por outra banda, teño bastantes reservas coa idea da función da literatura en case todo. Non? Quero dicir, creo que a literatura non ten un para qué, non debería ter tantos para qués e debería ter máis porqués. O sea, a literatura é autosuficiente en sí. Sí que entendo que a literatura cumpre un papel na normalización da lingua, é unha consecuencia da literatura, non? Pero creo que eu non escribo pensando en que o que eu escriba ten que salvar o idioma en cada liña, non? Porque é unha carga demasiado pesada. Creo que é máis interesante pensar nisto no día a día, non? Quero dicir, pensar nas cousas que para min son importantes, como reclamar que esa pediatra me dea o formulario en galego ou reclamar que esa profesora cumpra co tempo que tal, que non pensar que unha novela miña ten unha función aí, no sentido que, ademais, sobre todo creo na escrita para adultos, creo que nos diriximos a un lectorado que xa está convencido, non? Que non hai que xa o sabe, non? Entón, non o vexo tanto así, porque senón teríamos que condicionarnos absolutamente tamén a salvar as ideoloxías e non o entendo así. Pero, bueno, con todo, non sei, creo que se me foi, pero con todo o que quero dicir é que a razón nunca pode ser a verosimilitude para escribir unha novela en castelán ou para escribir diálogos en castelán, personaxes que se chaman en castelán e que forman parte da literatura española e que xa teñen, porque entón escribamos directamente en castelán e editemos en castelán ou, quero dicir, creo que hai que a novela é un artefacto sempre, non? E efectivamente, a mí non me chama a atención que determinados personaxes, mesmo cando eu lín a Dickens por primeira vez, todos os nomes aparecían castelanizados, que dicir, non me chamaba en ningún caso a atención, non? Pero sí, non vou tanto por aí, senón pola idea de poñer a literatura igual por riba, non? É que eu distinguiría entre verdade e verosimilitude. Eu sigo a crer na verosimilitude dunha novela. É dicir, o que escribes non tivo por que ser verdade en nada, nin o nome, pero cando alguén o lee, e sobre todo ti, cando escribes, tes que crelo. Eu, polo menos, empezo a estar mellor cando noto que os personaxes respiran, cando teñen vida propia, cando case me din, non, iso non o pode facer fulanito, que non é desa maneira. Eu distinguiría iso entre verosimilitude e verdade. Iso é dicir, na literatura, para min, eu cando leo unha novela, gústame que iso que está a pasar, aunque sexa fantasía pura, que pareza que é verdade, que estou metida nese mundo, que é crible, non significa que sexa real, que teña pasado de verdade. Entón, eu sí que tento, se non o fago mellor é porque non sei, pero intento que cando alguén lee algunha historia, aunque sexa para pequeniños, que tamén lle remova por dentro, que sea iso, que sexa crible, que lle diga cousas. En canto do compromiso ca lingua, verás, os que somos moito máis vellos, vivimos unha época tan como cando soltan un cadeliño que tiveron atado tantos anos coas ventás pechadas á liberdade.
esas cousas que lle damos moita importancia tamén a poder, a que si serve para gañar un falante galego, bendito sexa tamén, aunque non o fagas, por suposto, por iso, porque ti escribes, eu polo menos o que quixera era atopar unha bonita historia e contala da maneira máis bonita posible. Pero a beleza tamén fire, como di o poeta, a beleza en sí tamén xa ten mensaxe, xa ten significado. Xa ves que os da miña época éramos prácticamente todos xentes do ensino. Queríamos cambiar un pouquiño o mundo tamén, e tamén o mundo do ensino. Cadrounos cando estivera ainda o galego prohibido tantos anos, e ainda vivimos na escola o tempo de prohibición en directo. Marilar sabe algo de cousas que nos pasaron, de simplemente por ao mellor facer teatro en galego. Os que o vivimos, iso en directo, damoslle importancia moita, é dicir, non pasamos por alto que si sirve para que tamén lles abra as portas a querer saber máis da lingua e a falala, pois mellor. A todo isto, mirade a orixe da nosa lingua guapa na Real Academia Galega, que está moi ben. Sí, eu... Nada, quería contestar o que dixo Fina agora moi brevemente. Eu estou de acordo con o que dis. Quero dicir, o único que digo é que precisamente a razón de que non sexa verosímil que unha protagonista se chame Mariña, non? A dicir que iso non é verosímil e que, por tanto, ten que chamarse Marina ou Julia ou calquera outra cuestión, creo que esas razóns de verosimilitude están fora da verosimilitude da novela, do feito de que a novela é un artefacto coa en sí. forza das túas palabras, co artificio das túas palabras, esa que vas facer que ese nome sexa crible. Claro, efectivamente, é o que estaba dicindo. Pero se eu estou alucinada contigo, unha moza tan nova, e o ben que escribe que a colgaría dunha viga para ter menos competencia. Bueno, non, refírome a que... Eu referíame a que ao feito de que moitas veces cando se dan estas razóns, mesmo fora da literatura, non de, pois iso, de non falo galego porque non me sale ou porque non, bueno, estas son sempre así un pouco pretextos. E o que comentabas de a importancia da literatura para a lingua, non é que non estea de acordo, é que penso que é unha consecuencia da literatura, quero dicir o que dicías, non, a beleza ten un contido, a beleza é o contido case superior da literatura, non? E creo que é unha consecuencia pois de que exista a literatura galega que lle preste a un neno, un cativo ou un adulto o feito de normalizar o idioma, pero non está, creo, non é un motor para min, senón un efecto, digamos, de todo isto, non? Creo que... Quería simplemente facer un comentario sobre isto do que falabades, sobre o que decía Marcos de facer trampa. Cando estaba escollendo personaxes para a época, digamos, do 16 ou do 19, poñamos, non? Entón decías que eu fago trampa porque os poño en galego. Hai unha cousa que ignoramos, ignórase moito, é que os nomes en Galicia do 16 ao 19, na cotidianidade, na oralidade, eran nomes galegos, aínda que na documentación estiveran sempre castelanizados. E iso vale tamén para a toponimia. A toponimia podía aparecer castelanizada. En Jerónimo de Loio aparecenos Palmera e aparecenos Buero. En vez de Boiro e Palmeira, que hoxe decimos, pero daquela era o que parecía. Eso non quere decir que existisen Buero e Palmera. Igual que a maior parte das castelanizacións estaban só nos papéis, non na realidade. Entón, a xente levaba toda a súa vida nomes en galego e os apelidos eran en galego e aínda temos hoxe testemunhos de persoas que se chaman os de Outeiro e no carné teñen Otero. Ou Bermello, que unha parte da familia son Bermejo e outros son Bermello. As castelanizacións seguen ocorrendo.
Entón, non é trampa, porque naquel momento a relación que a xente tiña ca antroponimia era en galego 100%, excepto no momento de ir casar ou no momento das actas de defunción. Non é trampa, é a realidade como nos demostrou Martín Sarmiento nas súas coplas, que lle puso os nomes a todos os seus rústicos e os rústicos chamábanse con nomes e con alcumes galegos. Así que non é trampa, Marcos, é a realidade. No, trampa referíame sobre todo á transcripción dunha acta notarial do século XVII, que aparecía en perfecto castelán. Eu as transcribo na novela en cursiva como se fosen reais, cando sé perfectamente que un notario de Santiago non levanta un acta no século XVIII en galego. Evidentemente está en castelán. Isto é unha convención porque eu escribo en galego. Os romanos en Gladiator falan en inglés, non falan en latín, evidentemente. É que estea en castelán, pero bueno. A min logo que conste que logo ese registro moléstame, porque sí que ahora nos últimos anos sí que apareceron algunhas novelas, non vou citar títulos nin autores, en que teñen ese xogo para reflectir a nosa sociedade en que hai ese rollo de que están mesturado o galego con castelán, sobre todo en diálogos. A min eso non me gusta, porque me parece ademais que non retrata para nada os personaxes nin a trama da novela. Pero eu incluso, ahora como editor en Galaxia, recibo moitos orixinais en que un personaxe está únicamente descrito nos diálogos, están en castelán. Pode reflectir a diglosia do autor, máis que outra cousa. Eu creo que non tanto a diglosia, o mellor é que non entendo moi ben o motivo. Se che digo a verdade, non alcanzo a comprender o motivo, pero sí que se publicaron nos últimos tempos algunha novela que ten esa situación, e eu estou recibindo moitas novelas na editorial que reflicten eso, e que me chama a atención, ademais. Pero por que non falan todos en galego, se escribes en galego? Ese debate houve no século XIX xa. Teño algunha que algún protagonista é sudamericano e poñen todos os diálogos dese protagonista sudamericano falando como se fala, pois poñamos en argentino, falando en Uruguai e con palabras dos que usan ali, patrimoniais e a min a leo e rechíname totalmente e non alcanzo a comprender que bueno, está dentro da verosimilitude que falábamos ao mellor, pero a min rechíname un montón e non atopei unha, nin dúas, unhas cantas e non entendo a comprender moi ben o motivo, nin como lector, nin como escritor, nin como editor. A ver, eu creo que podemos tranquilizarnos porque a máxima autoridade neste congreso, que é Anabel Boullón, acaba de autorizarnos a facer trampas dese estilo. Non, deixame acabar, e máis a explicarnos que non son trampas, que era verdade, entón, pois, isto está ben para a xente que non dorme con esas cousas. E sei que hai dúas palabras pedidas. A ver, outra das cuestións que saiu, que eu creo que é moi interesante, pois é a cuestión de si a literatura é literatura e, a ver, teño que dicir que eu creo que a literatura é literatura e que ás veces se coloca sobre os nosos ombros unha responsabilidade de que, ademais de facer literatura boa a ser posible, pois tamén, o sea, temos que mudar a situación lingüística do país, o machismo, a discriminación, etc. Entón, quero dicir, está claro que xa escribir en galego é unha acción. O sea, nese sentido, creo que o que dicía Berta, e que escribir de determinada forma é unha acción, por exemplo, contra a discriminación, pero de verdade que hai veces que se mira con lupa e ás veces son cousas dos nomes. Teño que dicir, porque a mí me ten pasado nese sentido de que, digamos, que o que temos que facer aí pois é como unha pauliña, ademais, respecto a determinadas cousas, que non é a función da literatura, porque algunha xente tamén escribimos panfletos ou artigos e entón é aí o sitio, non? Entón eu creo que está ben e que é un tema tamén que ten que ver con todo o que ten que ver coa lingua. Gonzalo Navaza pedirá...
A pregunta é para Marcos como editor. Que farías se me encargases a min a traducción dun fragmento ou de toda a obra de Proust en que fala, o fragmento ao que me refiro, fala de Romeo e Xulieta e da rivalidade entre as dúas familias. No noso ámbito cultural estamos afeitos a falar dos Montesco e dos Capuleto. Pero como se chama, Proust escribe, non me acordo agora cal é o dos Capuleto, pero o apelido que pon ele é Montegui, é dicir Monteagudo. Que farías ti se eu che poño na traducción os Capuleto e os Monteagudos? Antes de Proust quero traducir a Montaña Máxica de Thomas Mann, pero ten 1000 páxinas e é complicado que me sexa rendible económicamente. Non son moi fan de Proust, son máis de Thomas Mann, pero eu poñería os nomes do noso ámbito cultural, evidentemente para que fosen recoñecibles polo lector. Non poñería o nome que pon Proust, porque a mellor un lector daqui lería eso, estaría pensando a que diantre se refire. Perderíase a referencia que está na novela. Pero tamén sería unha escolla do traductor, máis que do editor. Eu reviso a traducción logo, podía falalo con el, pero a primeira escolla é do tradutor. Pero a ver, se é unha referencia moi é como o título das películas de Hollywood. É dicir, a maioría das referencias que temos nos de moitos filmes do canon do Hollywood clásico, en moitísimas novelas que eu leo aparecen co título que se transcribiu, que se traduciu, a doblase a traduciu aquí, e non poñen o título en inglés original porque moitísima xente non entería a referencia no contexto da novela, porque non pillaría seguramente o xogo a referencia cultural. Terías que ir ao campo cultural onde está o lector que vai recibir esa referencia e ver como habitualmente se fixo referencia a ese mesmo termo. Evidentemente, se Proust se refire dunha forma, pero aquí todos temos a referencia de Romeo e Xulieta, Montesco e Capuleto, e a calquera lle dis da rúa, eu creo que saímos ahora e a entrada, e a calquera lle dis Montesco e Capuleto, eu creo que o recoñece os apelidos. Se lle digo os de Proust, seguramente non saben nin de que lles falo. Pero sería a primeira escolla do traductor, logo eu me pelexaría con el. A ver, creo que hai unha palabra pedida aquí diante e acabamos porque vamos con retraso. Hola, non quero enrollarme. Simplemente vou contar unha anécdota, porque eu penso que a literatura sí que é certo que é unha entelequia, pero crea realidades, crea universos paralelos. Eso entenderon moi ben os das Irmandades da Fala. E vou contar unha anécdota que me contou a miña avoa, que naceu oficialmente Joaquina, pero que toda a súa vida foi Xoquina. O que decías ti. Estas dúas realidades que sempre conviviron en Galicia, a oficial e a real. Pois ela contoume que os seus pais foron bautizar a unha nena que acababa de nacer, que, por certo, era filla duns canteiros que viñeran de Pontevedra, e que se instalaran ali naquela zona. Os pais da nena querían poñerlle Preciosa, nome moi cervantino. Isto é principios do século XX. E chegaron xunto ao cura e dixe, como lle van poñer a nena? Preciosa. E di o cura, home, a nena agora bonita é, pero cando medre será bonita ou non. Como se chama o padriño? Antonio. E a madriña? Francisca. Pois tanto o nome do padriño como da madriña, dous nomes cristiás, son ben bonitos. Así que é mellor que escollan un nome dun dos padriños para a nena. E fixeronlle caso. Eu penso que nese momento determinou o futuro da nena, que por suposto non foi Preciosa, pero foi por eso, porque o nome determina ese sopapo de realidade, aqueles labregos e canteiros pretenciosos que querían poñerlle un nome tan ilusionante á nena, quedou cortado pola norma, pola oficialidade. Non. Esta nena humilde non ten dereito a chamarse Preciosa.
Ben, pois moitas grazas porque volvemos ao comezo nun círculo e efectivamente os nomes importan, os nomes determinan moito máis aínda na literatura e creo que debemos dar as grazas a Berta, a Fina e a Marcos por estas reflexións tan interesantes.